A 15ª edición supoño que é o mesmo que as 14 anteriores, é dicir, responder un pouco as inquedanzas, as inquietudes, as preguntas que che van facendo cos anos os gandeiros. Estrés por calor, cada día máis o estrés por calor penso que chegou para quedarse nas explotacións de leite de Galicia, o estrés en xeral, os gandeiros están fartos de oírnos falar de estrés, os xoves falaremos moito de estrés. 2-3 anos para atrás empezou a dárselle a importancia que merece a recría, a mesa da recría vai responder a moitas desas preguntas. O de Novos Horizontes, en principio era un pouco pola futura PAC, pero tamén é certo que Novos Horizontes podería ter sido o lema das jornadas de fai 8 anos, porque sempre os horizontes no vacún de leite sempre tentamos mirar para eles. E o enfoque que se lle quiso dar, un pouco eso, responder ás inquietudes técnicas dos gandeiros. Nada máis, invitar a todo o mundo a que veña, como todos os anos. Están as charlas, as ponencias, que son sempre interesantes, das que sempre se extrae algo. Están os pasillos, aprenden moitas veces moito nos pasillos. Eu teño visto outros anos a gandeiros da Costa da Morte, como nos pasillos contactan, falan con gandeiros de Sarria, de aí sacan moitos gandeiros tamén.